Benega, que por motivos persoais non pode estar aquí. E vamos a empezar entonces co primeiro punto de orde do día. A aprobación se procede da acta da sesión anterior. Algúnha alegación en relación ca acta? Procedemos logo á votación. Votos a favor? Pasamos ao punto número 2. Proposta da Alcaldía de primeira prórroga do contrato de servizo de axuda no fogar, expediente 657/2025. Leo a proposta, Sí. visto o expediente administrativo tramitado para a prórroga do contrato de axuda no fogar do Concello de Meis, do que resultan os seguintes antecedentes de feito. Primeiro, mediante acordo do Pleno de 31 de marzo de 2023, adxudicouse o contrato de servizo de axuda no fogar do Concello de Meis á empresa Idades, Sociedade Limitada, polo prazo de 2 anos e 2 prórrogas dun ano cada unha, por importe de 19,45 euros a hora, 0,78 euros IBE, total IBE 20,23 euros a hora, debendo prestarse o servizo conforme ao plan de traballo, os servicios complementarios e a formación aos que se compromete a empresa que figura na oferta presentada. O día 26 de abril de 2023 formalizouse o contrato de bendito servicio mediante documento administrativo que asinan dunha parte a alcaldesa presidenta asistida pola secretaria interventora do Concello e por outra don Víctor Manuel Durán Amoedo en nome e representación da empresa Idade Sociedade Limitada. Terceiro, consta no expediente escrito presentado pola empresa contratista con rexistro de entrada número 2025 R497 de data 6 de maio de 2025 mediante o que se solicita a prórroga do contrato con fundamento na cláusula octava do prego de cláusulas administrativas particulares que rexa a contratación. A estes antecedentes son de aplicación os fundamentos de dereito. Tedes, me parece, a proposta, se queredes, paso xa a lectura da parte dispositiva. A vista dos antecedentes expostos e de conformidade co establecido no artigo 29 da Lei de Contratos do Sector Público, o documento administrativo de formalización do contrato de referencia, o prego de cláusulas administrativas particulares e demais normativa de aplicación, proponse ao Concello Pleno a adopción de seguinte acordo. En primer lugar, aprobar a primeira prórroga do contrato de servizo de axuda no fogar do Concello de Meis Pontevedra coa empresa Idade Sociedade Limitada por un prazo dun ano polo período comprendido entre 1 de maio de 2025 e o 30 de abril de 2026 por un importe de 19,45 euros a hora, 0,78 euros IBE, total con IBE 20,23 euros hora, de conformidade co establecido na cláusula octava do prego de cláusulas administrativas particulares que rexe o contrato. Segundo, que se dispoña o gasto con cargo ás aplicacións orzamentarias 231-22710, libre concorrencia, e 231-22711, dependencia, do orzamento de gastos do exercicio 2025, asumindo o compromiso de consignar crédito adecuado e suficiente no orzamento do vindeiro exercicio 2026 para a prórroga do contrato nese período. Terceiro lugar, notificar a empresa contratista a aprobación da prórroga do contrato de servicios con indicación dos recursos pertinentes. En cuarto e último lugar, dar traslado do presente acordo ás áreas de intervención, tesourería e contratación aos efectos oportunos. Ben, se celebra unha comisión previa, alguna intervención? Aquí popular? Sí. Vamos a parte manter a mesma postura que mantivemos na comisión, que é a de abstención, porque evidentemente nos non participamos na contratación deste servizo. Sí que me gustaría, ao mellor, deixar unha nota ao pé, porque ven a colación, ademais, dos seguintes puntos ou do seguinte punto da orde do día, e é que este grupo espera que haxa diñeiro suficiente para consignar no 2026, tendo en conta a situación financiera que vive este Concello. Ben, a situación financiera que vive este Concello é unha situación boa e o que agardo é que a Xunta de Galicia aporte máis cartos para o servizo de axuda no fogar, co cual aliviaría moitísimo as contas deste Concello, que a Consellería competente asumir as súas competencias e non os concellos que tiveramos que asumir competencias impropias. Se non tuveramos que asumir o servicio de axuda do fogar, a situación económica sería moitísimo mellor e nos permitiría facer moitísimas máis cousas en beneficio dos veciños e das veciñas. Sí. Isto é como a pescadería da cola, non? Neste caso, a Xunta, ao mellor, o que lle ten que reclamar ao Estado é que siga transferindo partidas que non está transferindo. Ben, pois que a Xunta cumpre as súas obrigas. Non, pero eu lle estou preguntando a vostede, máis que preguntando, lle estou reclamando, entre comillas, si pode asegurar aquí que no orzamento de 2026, e tendo en conta a situación que vimos acarreando ao longo destes anos, vai haber cartos e partidas suficientes para este servicio tan necesario, evidentemente, para este Concello e cualquier outro Concello.
A miña resposta é que vai haber cartos suficientes e tamén lle vou responder o que lle respondí en outras ocasións, que nunca vai a quedar ningunha familia de MEIs sin atender, sobre todo nun servicio tan básico como é o servicio de axuda a domicilio. Procedemos logo á votación. Votos a favor da prórroga. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto. O punto número 3, proposta da Alcaldía relativa á delegación das competencias de contratación na Alcaldía no expediente de contratación do Servizo de Limpeza de Edificios e Instalacións Municipais, expediente 663. Leo a proposta de acordo. Vista a necesidade de contratar o servizo de limpeza de edificios e instalacións municipais do Concello, dado que a empresa que ven prestando actualmente o servizo finalizou o contrato, visto o informe de insuficiencia de medios persoais e materiais para proceder á realización das prestacións do contrato pola propia Administración, vista a memoria justificativa da contratación do servizo de limpeza de edificios e instalacións municipais, que ten prevista unha duración de 4 anos máis a prórroga dun ano, un orzamento base de licitación anual que ascende a 116 euros, 23.229 de IBE, con un total de orzamento de 133.845 e un valor estimado do contrato de 641.752,80 euros. Visto que o procedimento aberto con multiplicidade de criterios de adxudicación constitúe a forma máis idónea de adxudicación do contrato, dadas as características das prestacións a realizar, por todo iso, justificada a necesidade de contratación e resultando idónea a forma de adxudicación, visto o disposto na disposición adicional segunda da Lei 9/2017, 8 de novembro de contratos do sector público, correspondendo á competencia de contratación deste expediente ao Pleno da Corporación, ao superar o valor estimado do contrato o importe do 10% dos recursos ordinarios do orzamento, esta Alcaldía propón ao Pleno Municipal a adopción dos seguintes acordos. En primer lugar, a delegación da Alcaldía das competencias de contratación para a tramitación do expediente de contratación do Servizo de Limpeza de Edificios e Instalacións Municipais mediante procedimento aberto con varios criterios de adxudicación suxeito á regulación armonizada. En segundo lugar, a publicación desta delegación específica do Pleno Municipal na Alcaldía mediante dito inserto no Boletín Oficial de Pontevedra e na sede electrónica do Concello, a efectos do disposto no artigo 51 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. Algúna intervención en relación con isto? Simplemente preguntar, porque outro día na comisión Joaquín creo que preguntou se iba a ter unha asistencia técnica para elaborar os pregos deste concurso e trasladastes que sí, neste caso. Preguntarle si iba a facer con recursos propios o que a asistencia técnica ou íbamos a delegar. Asistencia técnica de elaborar as bases. Sí. A ver, non estaba na comisión, que non estaba na comisión. Se manifestou eso? A verdade é que eu entendo que non, o sea, non sei se houve un malentendido, pero os pregos os facemos nós do Concello, non temos unha asistencia. Simplemente quería aclarar esa situación, porque si era unha asistencia técnica, quería saber se estaba contemplado. Non se fai con asistencia. Vale. Perdón? Sí, claro, que non estaba na comisión e que era o presidente ti. Procedemos logo. Sí, é que sempre se está facendo con medios propios. Sí. Os dixo a secretaria. Procedemos logo á votación. Votos a favor. Abstencións. Pasamos ao punto número 4. Proposta da Alcaldía de aprobación se procede da Conta Xeral do Concello de Meis do exercicio 2024, expediente 292. Leo a proposta relativa á aprobación da Conta Xeral, considerando que unha vez formada a Conta Xeral correspondente ao orzamento do ano 2024 e dictaminada pola Comisión Especial de Contas en sesión do 24 de marzo de 2025, foi exposto ao público polo prazo de 15 días hábiles que regulamenta o artigo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2004 de 5 de marzo, publicada no Boletín Oficial de Pontevedra número 63 do día 2 de abril, e no tabuleiro de anuncios da sede electrónica deste Concello, rematando o prazo para a presentación de reclamacións e alegacións o día 28 de abril. Segundo consta na certificación que figura no expediente, no prazo de exposición ao público non houve reclamación algunha e o obxecto de dar cumprimento ao previsto no artigo 212.4 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais sométese á consideración do Pleno da Corporación. Cumprimento do previsto no artigo 212.5 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais con modificación incorporada pola disposición final 19ª da Lei 11/2020 de 30 de decembro, unha vez que o Pleno se haxa pronunciado aprobando ou rexeitándoa
remitirás ao Tribunal de Contas, o Consello de Contas de Galicia, antes do día 15 de outubro, data prevista no artigo 223 do citado texto refundido. Considerando o anteriormente exposto, visto o informe de Secretaría de Intervención e Xunta de Control Permanente previo de data 28 de febreiro de 2025, en virtude do mandato realizado pola lei, de conformidade co preceptuado no artigo 212 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, proponse o Concello Pleno a adopción do seguinte acordo. En primer lugar, aprobar a conta xeral do Concello de Meis correspondente ao exercicio 2024 nos propios termos en que aparece rendida. En segundo lugar, render a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que integra a fiscalización externa do Tribunal de Contas e o órgano autonómico, tal e como se establece no artigo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera e demais normativa concordante. Algúna intervención? Con este punto, sí. Bueno, creo que ven a colación tamén o anterior punto e é o seguinte, este Concello ten no 2024 un presuposto de algo máis de 4 millóns de euros. Desos 4 millóns de euros, máis de 900.000 euros, o do interventor, evidentemente, non o digo eu, son expedientes de modificación de crédito, é dicir, no 2024 hubo 35 expedientes de modificación de crédito, pero que se a eso lle añadimos que o Tribunal de Contas acaba de dicir que a situación financiera deste Concello non é a máis adecuada, como vai o Partido Popular a votar a favor destas contas? E que, ademais, o Tribunal de Contas no 23 di que Cambados e Meis teñen unha situación comprometida financiera. E vostede me está dicindo, fai un momentiño, que temos unha situación financiera, pero bollante. E, ademais, incluso, o que acaba dicindo o Tribunal de Contas no 23 é lo que pode afectar a sostenibilidade de sus gastos corrientes. O sea, non, do 23. Entón, como vamos a aprobar nos as contas do 24 cando están arrastrando do 23, do 24 e seguiremos arrastrando do 25. É dicir, vostedes están endeudando a este Concello e o estamos dicindo por activa e por pasiva sempre que podemos. No pleno máis importante que ten este Concello, que é a aprobación de presupostos, yo dixemos, yo vimos dicindo continuamente, pero que non o di o Partido Popular, é que o está dicindo, por un lado, o interventor que está dicindo que se están facendo modificacións de crédito e, ademais, o Tribunal de Contas lles está dicindo que a situación financiera deste Concello non é a máis adecuada. Nos vamos votar a favor, en contra. Ben, a ver, eu creo que non sei, debe ser que me veu calor así de repente. Mira, no pleno máis importante deste Concello, vostedes non estaban. Vostedes incumpliron as súas obligacións como representantes públicos deste Concello, que é estar aquí facendo oposición no pleno máis importante que ten o Concello, que é o da aprobación dos orzamentos. Vostedes estaban na porta do Concello, co ruído dos coches, facéndose unha foto, en lugar de estar aquí falando. E por que non viñeron? Pois non viñeron porque estes orzamentos, porque había un informe no que falaba de que o ano pasado tivemos un aforro, porque había un remanente o ano pasado, e a vostedes non lles gustou o que se lles dixo e o que viron nos informes previos á aprobación dos presupuestos. Entón, o que ten que facer un representante público que representa a parte dos veciños deste Concello é estar aquí nos plenos como está vostede agora. E non me extraña que non aprobe a conta xeral, porque é unha tónica. Reprobar a conta xeral, eu estuve, non sei, 12 anos na oposición, nunca votei en contra dunha conta xeral, porque eu sei que aprobar, eu sabía, non sei se vostedes saben, que aprobar unha conta xeral é esencial para un Concello, porque ter unha conta xeral aprobada lle permite ao Concello acceder a subvencións, acceder a determinadas cuestións que non se poden acceder na conta xeral. E o vivín eu, pois fai moitos anos, porque debe ser unha tónica do Partido Popular. Cando o Partido Popular gobernaba a Mancomunidade, non quería marchar, tuvo que a Secretaria convocar un pleno extraordinario porque había que aprobar a conta xeral, senón que podía quebrar a Mancomunidade ano 2019, e é unha tónica. Non me extraña que vostedes non queiran aprobar a conta xeral, porque non estaban aquí no momento importante para facer este tipo de alegacións que acaba de facer ahora, que é no pleno dos presupuestos. Ese é onde tiñan que estar vostedes, e estaban facendo unha foto na calle, por certo, con moi mal sonido, que non se entendía nada do que decían. E, ademais, o que decían era mentira. Mire, primeiro non era mentira. Eso o primeiro. Vostede o que fai é desviar o tema. Segundo, nós nos estábamos nese pleno porque era un pleno extraordinario. Convocaron un pleno extraordinario que supón gastar máis de 3.000 euros en dietas
para estos concejales, para todos, para absolutamente todos. É dicir, isto podía haber ido a un pleno ordinario, vale? Nós non estábamos contribuindo a un gasto innecesario por parte deste Concello. E, repito, lle está dicindo o interventor, vostede moveu no 2024 900.000 euros de partidas. E lle volvo a repetir que non lle gusta. Eu levo unha institución pública. Se fago eso, me poñen na calle. Directamente. Porque é unha falta de previsión total e absoluta de un presuposto. Pero que, ademais, o Tribunal de Contas lle está dicindo que a situación financiera deste Concello non é a máis adecuada. E, repito, non o di o PP. O está dicindo o Tribunal de Contas e lle está facendo continuamente reparos o interventor, aquí presente. Non o estou facendo eu. É dicir, están, repito, gastando os cartos que non teñen e están facendo modificacións que non poden facer. Ben, en primer lugar, aclararlle, pois, se nos ve algún veciño do noso concello, que este pleno non costa 3.000 euros, e non sei o que cobran vostedes, non? Pero mire, hai 3 persoas que estamos aquí que non cobramos un solo céntimo por estar no pleno, e os demais non cobran 3.000 euros. Eu creo que 4, 5, 6 persoas ou 7 non cobran 3.000 euros por esta edición pleno. Votamos a conta, eran 1.000 e pico, pero que é bastante contradictorio en non vir ao pleno dos orzamentos e vir á comisión previa. Perdón, vale, pero sí que viñeron á comisión plena, que tamén se cobra, por certo, e aí sí que viñeron, igual aí non lle parecía moitos cartos, que se cobra exactamente o mismo por vir á comisión que por vir ao pleno, pero máis aló de eso, vou lle reiterar, estamos falando dun informe do ano 2023, estamos aprobando a conta xeral do ano 2024, vale, unha vez máis, e eu cerro o debate, o Partido Popular votando en contra do progreso do Concello de Meis. Procedemos á votación da conta xeral, votos a favor da aprobación, en contra. Pasamos ao punto número 5, dación de conta período medio de pago, primer trimestre de 2025. Dase conta do informe relativo ao período medio de pago global a provedores correspondente ao primer trimestre do ano 2025 que foi remitido ao Ministerio de Facenda. O período medio resultante deste trimestre ascende a 25,26 días. Pasamos ao seguinte punto, dación de conta e execución orzamentaria, primer trimestre de 2025. Con relación a este punto, tamén estuvo a dispor dos concelleiros o que é a execución trimestral do primer trimestre do ano 2025, tanto en gastos como en ingresos. Vale. Punto número 7, posta en coñecemento das resolucións da alcaldía. Dase conta tamén das resolucións que estuveron a dispor dos concelleiros que se dictaron desde a celebración do último pleno ordinario que tivo lugar o día 31 de marzo deste ano. Concretamente, as resolucións número 160 a 286. Moi ben, pasamos ao último punto, punto número 8, rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Popular. Non hai, pois, como xa non hai máis puntos a tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.